Benvidos a Todo Mal, o único programa que non fala de Montoya, cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo cara para arriba. Pois coitar a dos enorme falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Non falamos de Montoya, non? Non falamos de Montoya. A mellor é porque tampouco sabemos que é. Eu sí que sei que é a Montoya. Saberás? O que pasa é que estou me dando cuenta que ao mencionalo na introducción xa estamos falando dele. Entón xa non É vale. o gato de Rodinger, de Schrödinger, de como é? O gato. Deixa. O gato siames. Bueno, por nada. Non vas falar del logo. Non vou falar de Montoya. Gústame eso. A mí o que me extraña é que xa porque é a Montoya. Eu xa dixen que non sabía. Ti non sabes que é a Montoya? Alguna vez temos que practicar aquí para que escoites o que digo. Eso estaría maravilloso. Non sabes que é a Montoya? Sí, hombre, sí, todo mundo sabe que é Montoya. Montoya é un... Sí, explícame, a ver, con palabras de Telegaita, quen é Montoya? Montoya andaba cunha hembra. Moi ben. E dixo Montoya, na miña hembra nunca valga ni Dios. E cando Montoya se quixo dar cuenta que ele parecía un tío vivo. E entón Montoya que fixo? Que fixo? Quitar a camisa Ai, sí. e correr. Cala a boca. Que me enterei que creo que unha desas camisas que rachou da rabia que lle dou, que non era del esquerda. Que lle deixaron que tiña ao lado. Había tarde. Pareceu-me ver eso no Instagram, que é a miña fonte de información principal. É todo verdad, todo... O Instagram e o ABC, é todo verdad. Ainda existe o ABC, o periódico. Sí. Vale. Sabes por que se sabe? Porque é o único que leva grapas. Grapas. Sí. E eso normalmente aprendelo dunha forma moi dura. Non entendín esa metáfora. Ai, os nosos televidentes entenden o que é o problema da grapa e o periódico. Estás me dicindo que Telegaita sabe quen é Montoya e sabe quen é Chayo Moedano. Sí? O sea, Telegaita fundeuse na miseria. Por qué? É como un solteiro de mujeres, hombres e viceversa que de repente se casa, perde a súa esencia. O sea, o Telegaita... Como non vou saber o que é Chayo Moedano? Si é Telegaita pura. E Montoya sei que é porque non podes vivir neste mundo sin que che digan o que é de Montoya. Pois, que lle dis? Que si, para acabar antes. Bueno, entón, que tal todo este tempo que non nos vemos? Que non vemos aquí a gravar o podcast, que tal? Moi mal. Mal? Bote de menos as nosas chicoritas. Bote de menos as A chicoritas. mí gustame vir aquí decir 4 tonterías que nos poñan uns comentarios en YouTube. Sí. A mí eso gustame, se non o facía. Xa, tamén é verdad. Pero ti sabes que no Instagram sigue funcionando, hai comentarios, hai xente mandando Eu cousas. non podo andar en Instagram. Por que? Teño medo de meterme en Instagram e ir facer as uñas, e que me poñan pestañas. A verdade é que se uses o Instagram máis de 15 minutos, ofrecenche unha colaboración, Menos de nada. Apareces cas pestañas postizas. Teño medo que me chamen Lolita Nails e que me queiran facer unhas uñas destas de Kim Kardashian. Ou que me queiran poñer, eu que sei. Que se fai máis en Instagram? En Instagram poñense uñas, pestañas... Ácido hialurónico dese. Pero eso non regalan, carallo, que Que eso vale, non regalan. eso vale cartos. Eu conozco uns que se empezaron a aparecer pinchados por aquí e non era das abellas, Hai que ter moito cuidado con Instagram. Instagram tens que facer rinoplastia. Eso non regalan, ó. Pero falo porque te ves Non, tanto que te acabas facendo rinoplastia. Non, pero eso é por usar exceso de filtros. Sabías que en Instagram borraron filtros? Estou dicindo que non uso. Vou saber o que pasa. En Instagram había uns filtros que che cambiaban demasiado a cara. Demasiado, como tuvo que ser porque dixer Instagram, home, isto infringe las normas. Caide, como ten que ser para que Instagram vexa algo mal que permite facer de todo. Permite facer bullying, acoso, que a xente se poña prácticamente en coiros, pero non permiten que haxa un filtro que che modifica a cara. Que isto é engañar a xente. Ai, perdona, disculpa, que eu poña fotos estando todos os días en Punta Cana e fun un día na miña vida e parece que levo ali 7 anos, eso non é ilegal. Para Instagram é como esta parella tóxica que chega a casa antes de... que sabes que chegas a casa antes de tempo e atópala deitado con outro.
E dixe, ti non me dixeches que ibas traballar, mentiroso. Instagram é igual. Pois podes facer o que queira, pero si non me mintas. Hostia, Non me dixo mintas. Instagram. Home, hai xente facendo filtros que xa supera la mentira, xa é la mentira sobre la mentira. Díjoche que... Chapodounos todos. Como te chaman, amaban aqueles... que había un show de estética que se anunciaban Sálvame, hombre. Dorsia, clínicas Dorsia. Eu creo que Clínicas Dorsia chamou a Instagram e dixo, oye, se se sacan as fotos co filtro, non me veñen á clínica. Ou ao revés, dixo clínicas Dorsia. Mira, que me está vindo demasiada xente, non hai tantos médicos para xente que se queira operar do nariz e da boca, joder. Que xa non chegan os médicos. Entón dixeron, por favor, non nos facer tanta publicidade. Tuveron que poñerlle límite a ganar cartos. Eu non sabía que rinoplastia era do nariz. Non me dixes que pensabas que era do rinoceronte. Eu pensaba. E agora ten toda a lógica. Soy todísimo. Claro, porque que ten o rinoceronte? Cornos. Corno aquí, rino, rinoceronte. Seguro Ben... que do latín rino é nariz fea. E entonces, cando viron o rinoceronte, dixeron, vai, a nariz fea ten ese tipo. E entonces agora, rinoplastia. Poñemos plástico onde tiña a nariz fea. Moi ben. Sabías que dos filtros... Aprende historia con Telejai. Sabías que había os dos filtros que en Japón, China e demás países que toman arroz que había, supoño que haberá, porque ali teñen outras políticas. Había instagramers que eran hombres ou que eran personas moi gordas e facían de personas guapísimas. Non me digas. A golpe de filtro, desde que che cambian a cara por completo. Como que engañaban a pero... de locura. Que pasa? Que lle roubaban cartos. Eran estafas. Claro. E hai un contido que é dos japoneses de comer. Como? De comer. Como de comer? Fan contido de comer. Como a Galicia? ¿No? No. Que é a jala do cocido de Lalín. Pois imagínate que en vez de fazer cantar e tal, que gravaran a Jayoso comendo cocido. Pois eso... Solo comendo? Solo comendo. Hostia, é imposible, Jayoso non é capaz de calar. Nin comendo cocido é capaz. Entón imagínate que que me graban a min comendo churrasco e hai 100.000 personas vendome. Ai, que maravilla. E só estou comendo. Pero non dá justo ver eso. Home, non me vecho comer churrasco. A verdade que non. Eu só pico e a cámara menos nada. E ademais comer calaos. Sí, eso para un jallejo non vale. Comer calao. Comer calao. Non se conoceu un jallejo que comer calao. Hai xente que vive sola e que está sola e come e fala, o meu falo solo ca televisión, consigo mismo, co can, co gato, quero dicir, ca ratos, con calquera, pero hai que falar, joder. O momento de comer, por eso a mí non me gusta comer con xente que mira o móvil, digo, comer, hostia, viñamos para falar, é o momento de falar, dice, o momento para falar é cando te la boca chea. Sí. Bueno, incongruencias que ten o sistema democrático galego, que lle vamos a fazer? Ben no doga, que lle vamos Que lle vamos a facer? Vamos incumplir o noso doga. Eu sempre Donde quiera que este. Eu sempre que poida. Moi ben, pois ti botabas de menos facelo podcast. Podcast. Eu sí. Eu non. No. Eu estuve moi ben, a verdade. Ai, non. Eu fun de viaxe. Que Eu vouche guai. contar unha anécdota de que... Bueno, dúas anécdotas vouche contar da miña viaxe. A primeira de todas é que, bueno, como boa gallega que son, que cumpro as leyes do DOGA e da Xunta de Galicia e das deputacións todas cantas hai, que haberá 7 ou 8, polo menos, supoño, non sei. Bueno, como boa gallega, fun a un sitio, e que se fai cando vas a un sitio? Querer probar o viño típico do sitio. Ajá. Eso primeiro. Primeiro. Primeiro de gallego é eso. Segundo de gallego. Antes de coller a maleta ali na choca que dá voltas, xe de trae un vino. Eso é o primeiro de gallego. Segundo de gallego, ir de viaxe ás Canarias. Eso é o segundo de gallego, quero dicir, un EGB é eso. Entón, fun ás Canarias, cheguei e dixen, quero probar o viño típico de aquí de Lanzarote. E fun andar a camarera e dixo, ponme aquí o viño este típico de aquí, o viño dulce que pon aquí que é de Lanzarote, podemos poñer usted? E dime, segura? Eu, sí, claro, é o viño típico de aquí, sí, correcto, é o viño típico de aquí, pois quero probalo. Segura? Eu, a ver, ou moi mal falo castellano eu, Que tamén. que tamén, ou esta señorita non me está entendendo lo que está pasando. Eu, sí, joder. E dime, mira que é moi dulce. E dixo, pois perfecto, como a min. Combinamos perfecto. E non quererás que che traia, dime ela, non quererás que che traia a proviña. Eu,
Pero que somos aquí, joder, andar a probar o viño a ti. Eu nunca provei un viño, a min colles, boto un viño, bebo a copas e depois non me gusta, non pido outro distinto. Que somos, joder? Somos mesetarios, de onde somos? Eu dixen, esta tipa non me está entendendo a min o que estou falando. Total, díxeme, ela moi profesional, perdón que me enfadei e tirei con todo, díxeme ela moi profesional, mira, facemos unha cousa, traio-xo a probar, eu, perfecto, non me está entendendo o que estou dicindo, bueno, pero trouxo-me a probar. Tremenda mierda. Menos mal que me trouxo a probar que me botou así un grolo. Era como o Dalsi. Era como o veneno que se lle bota pouco as velutinas. Non sabes que se lle mezcla un pouco de toda a marimba, mezclas en mel con jasoi. E con viño. Mais ou menos é así, non? Os ingredientes para pillar as velutinas son eses, máis ou menos. É para facer dinamita, para formar as dúas cousas. Pois menos mal que non a bebín, porque era como beber algodón de azúcar da Pascua de Padrón. Igualito. Nunca pensei que fora dicir isto, pero menos mal que me recomendaron non beber un viño. Sí, é verdade. E ao final que fixen? Beber un gallego. E o viño tamén. Ah, moi ben. Que non sei para que te metes en indórminas. Verdad? Que di a xente, tamén ir de viaxe e tomar cousas que xa conoces. Que xa conozco non me fallan. Bueno, vouche contar a outra historia que me pasou. Ti sabes que hai unha lenda urbana que non ten nada de veracidade, que di que os galegos falamos moi altos, moi alto. Unha lenda urbana. Moi altos será Romai, o resto falamos alto. Hai unha lenda urbana que di que os galegos falamos moi alto. Non? Sí. Pois amén! Menos mal que falamos altos os galegos, macho, porque senón eu non estaba aquí hoxe. Hai un mes que fun de viaxe e se non chega a ser porque os galegos falamos alto, hoxe non estaba aquí. E logo? A mí pasa unha cousa, non cada vez que vou de viaxe, retrásaseme un avión. Menos mal que é un avión e non é a menstruación, tamén te digo. Pero retrásaseme o avión. Entonces retrasouse o avión para vir de volta para a miña querida patria galega. E bueno, dixo que, bueno, retrasas unha hora ou dúas, deixame ir cear. E estaba ceando, tal, non sei que, hasta que de repente aparece un tipo de cullereta e di que hai que embarcar no avión, vamos, hai que marchar po avión xa. E dixo, como que hai que embarcar se faltan 2 horas segundo a estimación de Ryanair? Pois, menos mal que o tipo de cullereta se puxo a berrar por todo o aeroporto que había que marchar, senón eu, hoxe, estaba en Canarias xa, co certificado de nacimiento ali en Lanzarote. Sí, agora xe mesmo estaba empadronada. Xa estabas tomando viños e dicindo, non está tanto. Entón, din que os gallegos falamos alto. Amén, así é como nos enteramos das cousas. Somos falamos alto e somos cotillas, porque ti, encontraste unha persona berrar e faltouche tempo para poñer na orella. Berraba bastante. Eu podo contar, eu de rapaz fui ás Canarias con meus pais. Ai, sí, moi ben. Sí. Se non me faltou, non? E acórdame moito porque había un anuncio na radio que decía era un anuncio de un fulano que vendía colchonetas, que tiña colchonetas para alquilar. Colchonetas? Rollo... Colchonetas. Infantilando. Diverneno. Sí, bueno, estas cousas que hai en Galicia tamén. Entonces, o tipo das colchonetas decía: para todo tipo de eventos, bodas, bautizos, comuniones, bueno, non sei, animación para niños, pintura de cara, esto que yo gusta moito, e acababa o anuncio e dicía tipo, con seguro de responsabilidad civil. Eu quedei-me en plan, como teñen que ser? Aquí, de callambras para ter que anuncialo, Ojo, que cumplimos a lei, non como os outros todos. Está a competencia dicindo, pois non, se non tiramos a facer, chico, porque non temos seguro de responsabilidad civil, si, agora, tampouco vamos a dicirlo que temos cando non temos. Imagínate ir ao médico de cabeceira que che dixa, teño un título, calquer cosa que sabes non, un médico de verdad. Hostia. Te imagínate que hubiera na radio un anuncio dun que dixera ven a tomar algo ao bar Manolo, non chuspimos no café. Un pouco esta movida, non? Con cursillo de manipulador de alimentos. Que é obligatorio para a Unión Europea, pero, oye, nós témolo. Ahora os outros que se pronuncien. Non me grababa que... Bueno, vouche dizer unha cousa, cando as cousas se anuncian, e se din, por algo será. Cando din, non se pode tirar un de cabeza no asfalto da piscina. No asfalto da piscina? Houve un tonto que se tirou, joder. É verdad.
A É ver, se verdad. o anuncian. Unha vez en internet había un que poñía prohibido cagar na piscina. Hostia, Se hai un cartel, Alguén o fixo antes. claro. Na miña casa, por exemplo, miña nai non anda dicindo eu que sei, non mexedes na porta. E, sin embargo, sí que ten que dicir, non comadres da porta directamente. Estou tendo problemas co micrófono, pero bueno. A vida é dura, que lle vamos facer? Se tuviéramos uns micrófonos destes de modernos que poñen así na boca e son grandes e para Xuria, son E grandes. dille que a todos porque non nos temos. Porque valen 400 euros, carallo. No, que sai dese tipo. Dille que porque non nos temos. Porque nos temos. Porque a señorita dixo, no, que eu quero que se me vexa a roupa. Porque valían, hostia, 400 euros, non me jode. Temos nós 400 euros para gastar? Sí, pero prefiero gastalos noutras cousas. Dar 400 euros. Eu, si, Dios mío, que pasa que para Déxame metelos tan. aquí nesta cochambrada, pois vou e bebolle uns gin tonics por aí. Deixame tan. Pa que? Traio-chos para a semana. Pa que? Ti deixemos. No, Eu carallo. traio 150. Bueno, ya me empezó con estas dúas. Non, carallo, non me fío de ti. Sabes que lle postei a miña nai? Que? Trouxe unha bandexa de rixóns e dixen, a noite xa vas comer rixóns. Non vou comer rixóns, Bueno, a noite estás comendo rixóns, que te conozco eu. Vas a estar comendo rixóns aí como unha puerca. Non lle dixo puerca, que a madre, hombre, ver. E din, que non penso comer rixóns. E dixen, 100 euros. A que come rixóns pola noite. E apostoume 100 euros e fixenlle un bocadillo a noite e toques que joder, e debeme 100 euros. Home, se yo fixestes a Ah, todo. le medio cantillo, fixenlle ali ao lado. É porque se puxo ela tan diva, en plan, non penso comer de rixóns, diste, si, eu Porque a vacilamos moito con que non se aguanta con rixóns. Ah, Porque ve unha bandexa e dixe que non está. vale. Vou che dicir unha cousa. Hoxe temos a Bisbal no programa, en exclusiva. Bueno, que me estás contando? Sí, temos a Bisbal en todo mal. E rima e todo. Que che E parece? vai vir má entrar pola corte ou xa está dentro. Xa está dentro da corte. Que non sala de atrás, que vos é moi fácil. Ai, se sale da nevera e non rima. Que che parece? Vas poder entrevistar a Bisbal en exclusiva en todo mal. Oh, pois pareceme fantástico, teño moitas preguntas para poder ya de vivir mal. Sí. Non sabía que iba a vir, tería máis, miraría en Wikipedia. Sabes por que conseguín que viñera Bisbal a todo mal? No, sorpréndeme. Porque ten unha gorra igual á miña. Hombre, e aí de colegas de gorra, dixache. Viva, vente por aquí. Claro, entonces, como temos a mesma gorra, que vin que Bisbal subeu unha foto en Instagram ca mesma gorra que teño, dixen eu, pode vir ao programa. Tendo gorra. Tendo a gorra e unha chaqueta de coiro e unha gafas de sol, eu creo que... Bueno, entonces vamos a poñer a foto de Bisbal. Ahora vamos a poñer, claro, que hai escoito o podcast, pode ir un momento despois. Se estás no coche, non. Ahora, cando chegues á casa ou cando chegues ao traballo, en vez de poñerte a traballar, vas ao YouTube e poste ver este momento. Que o mire no coche, hostia, que tampouco. Se che irá o coche así de repente, joder. Entón, se me deixas un minuto, vou chamar por mí. Entonces, poñemos a foto ahora aquí. Este é Bisbal, Sí. e ahora Bisbal va a aparecer aquí. Va a aparecer allí si dá puesto a visera. ¡Ostras! David Bisbal. En exclusiva. Podes recoller o pelo, polo menos. Pero Bisbal, non. É o pelo largo, Bisbal, hostia. Non ten melenita. Desde el 2002 que está sin pelo largo. Vello que aparte de parecerte a él, eres moi seguidora. Super seguidora. Aquí estamos. Ahora, Oxe, aquí, no Late Night de Todo Mal, David Bisbal. ¡Adelante, David! hola, Quillo. Creo que é andaluz. Prácticamente. Ti sabes, ti eres... Vamos a ver, unha vez que te entrevistan, ti entras sendo Bisbal. Vale. Non podes salir e dicir, se ti pensas que é asturiano, entras asturiano, sales asturiano, pero ti eres el. Vale. Vámonos a ver outra vez. Vale. Hoy ha venido a divertirse al hormiguero. Non me jodes. Oxe, no Late Night de Todo Mal, unha entrevista con unha das voces máis importantes deste país. E non falo da voz de Galicia, falo de David Bisbal. Bularía, bularía. Que tal, Bisbal? Buah. Ave María. Que tal por Galicia? Gústache? Muchísimo, Quillo. Isto é unha pasada. Hasta aprendín a falar o gallego, mira que che digo. Vais a chamar a Bisbal. É que a Bisbal vai chamado cando fala en galego. Perdona, falo en terceira persona porque me teño muchísimo respeto. Como todos os artistas Claro, grandes falan en é que terceira. Bisbal é un personaje, se me podes chamar David, para que teñamos máis cercanía.
Vale, David. Porque os amigos chamanme David. David, porque son andaluces esa do final son incapaces, claro. Claro. David. Ti sabes, eu no tempo no que pasei na miña vida de dicir as Ds do final e as S's, aprendín a cantar. Porque son a perda de tempo. Por eso tampouco cantas que... porque o tempo é pouco. Bueno, que querías algo, a mellor? Hombre, vouche facer aquí unha entrevista. Ah, Xesús, era cobraba, vale. Bueno, Eres unha das persoas, digo, máis influentes de Almería. Ai, Almería, era Almería de onde era, verdad, sí. Almería señalada no mapa. Hombre, está para baixo. Así, digamos, hacia o sur. De Vilanova para baixo, digamos. O sur, o que se considera sur. Que nos podes contar de Almería? Almería, bueno, hai unhas casas blancas que diste, que preciosidade. É todo area, todo terra, non hai verde en Almería. Non hai verde en Non Almería. queremos para nada. Para que queremos? Almería parece moito a Lanzarote, amigo. Sí, vale. Porque é o único que conozco. Nada máis. Eu de Madrid para baixo é o que conozco. Entonces, digo, pois era eu, eu que sei. Eu para mí en España, Galicia, Madrid e o de que hai para abajo de Madrid. Quero dicir, será todo igual. Estudí David Bisbal, non Carla Núñez. Bueno, prosigue con a entrevista, que teño ahora que ir a actuar al lugar, a Jala do Cocido de Lalín, que estamos na época do Cocido de Lalín. Ah, moi ben. E falloulle Ana Guerra, entonces vou eu de sustituto. De sustituto de Ana Guerra. Sí. E non te importa ter que ir de segundo A mí nada, plato. o domingo que me gusta é ganar cartas. Pareceme unha filosofía boísima. Bueno, tú veches unha relación turbulenta con Elena Tablada. Quen? Elena Tablada. Presuntamente. Presuntamente é tablada. A mellor é en tablar. Turbulenta, non a mí non. Non foi turbulenta. Non foi turbulenta, nos casamos, nos enfadamos e nos divorciamos. A veces. Quer dicir, é un Bueno, matrimonio convencional, Hostia, moi tampouco. Que pasa que nós polo menos divorciamos. Non aguantaste. Bueno, queres algo máis? O Sí, hai que falar. E que tal está Laura? Pausini. No, a outra Laura de tu vida. Hai outra Laura. Chenoa, dis, non? Ah, vale. É que a chamas de Laura e me despístame. Para mí é Chenoa, Chenoa. che. Che. Como José María, che. Che. A ver, un che ou che no? Non lle gustaba moito, me di, che. Pois, temos unha relación preciosa. Sí. Sí, eu cruzámonos pola calle e xa casi non me escupe. Solo me vira a cabeza. Bueno, a mí mira a cabeza e escupe para outro lado. Pero... Ai, é super Eurobe. O non querer che ti na cara é Claro, malo. eu agradezo. É unha mellora grande. Porque ti fixeche cobra. Ou non lle Era fixeche cobra. cobra. Aquilo foi cobra. Non. Isto é unha exclusiva. Non lle fixen cobra. Que pasa que comer a rixóns pola tarde me un minuto á boca. E por non botarlle na cara, apartei. Quero dicir, eu creo que foi un detalle bonito. Bonito. Que aparte ti ganas de bico tiñas. Eu jara de bico tiñas todas. Pero veume o que ven sendo a eruptación pola boca. E dixen, non lle vou botar a chavala á boca. A che. E pareceulle mal, por lo visto. Quería a mellor ela rixosa tamén. Tirei-me un socialite que lle parecera moi mal. Bueno. E así estamos, bueno. Entón, que aprendeche? Bolería! Ai, sentada non é fácil. No. Entón, que aprendiches de lección da cobra? Da cobra? Sí. Pois que hai que tomar un almas antes de vir comer a Galicia. E despois a ir cantar. Porque eu estuve pola tarde en Galicia, comín, e depois fui para o concerto, e se ve que me dio gasas. E dai ven todo a follo. E, pois, sobre todo porque de tantas pataditas que dou ao aire, moveuse o que ven sendo o estómago, como ao meu can, que para cagar necesita ir dar un paseo, pois eu mesmo. Entón, moveuse o que ven sendo o intestino grosso máis o delgado, e foi por eso. O sea, que se das patadas ao aire, salen chegases. Sí. Como estará Vinicius. Bueno, por mí xa estaría entre... No, non marchas así tan correr, xa que viñaste, Bisbal, que che pagamos o desplazamiento, todo. Ahora tens que joder. Claro, tamén a xente quere marchar de la revuelta e del hormiguero, pero unha vez que vas... É verdad. Vouche facer as preguntas típicas. Ai, encantado. Que seguro lle tes ao coche? Que vin ao programa de Jordi Évole,
que estamos a pillar. A pillar. Que é isto? Equipo de investigación. É a pregunta típica. A que pregunta típica que ¿Qué es facemos aquí. esto? El juez Taín. Queremos, El show del queremos, juez Taín. ¿Qué queremos es esto? saber que seguro que te son coño. El B2. Creo que es ya lo que te había contratado. A póliza. A ver, non sei se estás intentando facer unha broma de que Bisbal non ten seguro ou é que como chupagou sempre teu pai non ten nin puta idea de como vai a dos seguros. Podería ser calquera delas. Bueno. Bueno, Bisbal. No, chao. No, hombre. Ah, vale. Que danos un consello aquí, porque ti ves que eres un tipo feliz. Buah, buah, pasar. A ver, Bisbal, ti eres feliz ou non eres feliz? Buah. Bisbal, me cago en Dios, eres feliz ou non eres feliz? Buah. Sabes, estes entrevistadores que hasta que non digo que les queren. Me cago, eres feliz ou non? Eres feliz ou que? Bueno, a ver. Dai un consello aí á xente para ser feliz. A ver, cantas veces chorarei así 3 ou 4 no día. Ti non podes chorar, No, No, porque daquela edición eso quedouse Bustamante co de é chorar. verdad. Pois eu non choro desde o de Bustamante non choro. Nin ti podes- Desde que rapou o pelo Bustamante non volví chorar. Eso dou unha lástima tremenda. Nin ti podes chorar, nin Javián dar voltas ao redor. Javián ainda vive. Ten unha heladería. Ai, pois está mellor co resto. Eso é verdad. Está mellor co resto. Bueno, e quería... Non me está preguntando... Ai, que mal entrevistador. A verdade é que teño pouca experiencia. Que pasou? Que hai un grupo de WhatsApp que os que van, os que eu a todas as televisións ás que vou, a todos os de Operación Triunfo lle digo, alojo, un grupo de WhatsApp, e quedanse en plan, que pasa? É un grupo. É un grupo. No que eu non estou, porque non quero, porque non me metieron. Ah, eso non se sabe. Xa verá, Luchi, me cago en Dios. Se non queres estar, botaste fora, e se non te meteron, Bisbal. É que o grupo de WhatsApp da miña edición de OT levaba o Bet. Que é da outra edición. Curiosamente. Que era moi ben. E non me meteu. Non te meteu. Se ve que é moita envidia. E jodeuche. Che. Fixeches Porque aí se andaban a meter fichas uns cos outros. Fixeches isto de darlle puñetazos a cousas, como fan os do fútbol cando perde o equipo. Sí, claro. E aquí deixes un puñetazo. Ao seguro do coche. Ai, non chegar a telo, verdad? Digo, ojalá tuveron seguro para darlle un puñetazo. E como foi aquela vez? Vexoche moi encantado con entrevistado. Sí, Normal, home. pero que teño unha entrevista agora na Radio Galega. Na Radio Galega? Sí. Pero tranquilo que na Radio Galega son todos uns borrachos e están esperando por ti. Presuntamente. Mira unha cosa. Como foi aquele episodio dos máquinas? Que máquinas? Ai, e con os máquinas. Un máquinas que había aí na porta, home. Home. Que había aquel que saliste e dixes, que pasa? Me alegro mucho que Como me están preguntes. as máquinas? Me alegro mucho que me preguntes por eso. Eso porque foi, porque mira, a mí gustame moito ir ao que ven sendo a feira da maquinaria agraria de Silleda. Ajá. Entonces, eu me gustei moito a maquinaria. Entonces, pues dixen, ¿cómo están las máquinas? Ah. ¿Cómo están las máquinas? ¿Cómo están las Para que che máquinas? dicera un comercial, bueno, pues esta nova ten un motor e un É que licuado. motor moito máis potente. E eu cheguei ali, ¿cómo están las máquinas? Para ver se compraba mellor unha desbrozadora ou un tractor, bueno, nunca se sabe o que che pode fazer falta. E se ve que foi motivo de mofa e befa. Mofa e befa, as dúas. As dúas. Incluso escarnio. É mal dicir. Uai, a xente tamén. Jodeu, chaquelo. Para chelo mal. Bisbal, es tío que terá que ser... Así que, leva charla estas cousas. Oxe, digo unha cousa. Es unha gestoría por sentimientos. Sí, a mí o que me pareceu mal, en verdad, foi que ese vídeo se fixera tan viral tendo en conta que eu estaba en pijama. Ai, estaba sen- Eu salí en pijama. Sí. Porque esos rosas era un pijama, que moi poca gente lo sabe, era un pijama. Ben feo, por cierto. E ti vas comprar maquinaria agrícola en pijama. Bueno, Son Bisbal, chico. Funciona a ti tamén, que queres que te diga? moi ben. Entonces foi así. Eso foi o que me jodeu, que a xente me vira en pijama. Pero eu que dixen en verdade foi, ¿cómo están las máquinas? ¿Cómo están las máquinas? E estaban ben. Ya estaba. Pode marchar xa.
No, isto vamos estar aquí, estámoslo pasando todos moi ben. Estámoslo pasando. Está unha maravilla. Ti e fillós, con que os prefieres? As fillas. É que non quero causar unha disputa aquí en Galicia. Pero eres Bisbal. Sí, pero despois a xente me vai ir ver aos conciertos do Mar de Vigo, que sempre os conciertos en Vigo son en el Mar de Vigo, hostia, no medio do mar. Terá unha plataforma. Petrolífero destes... E arriba de todo toca Bisbal. Claro, entonces despois non vendo as entradas, e que eu as fillas justame con cachucha de porco. É un invento que fixen eu. Porque como son Bisbal, dixen, invento. Inventas, e con cachucha de porco. Dediquei unha canción e todo. Oye, adelante. Era unha exclusiva. Ai, que exclusiva. Pero nos aquí as exclusivas encantan. No, bueno, veña, vou marchar. No, canta, adelante. A canción das fillos con cachucha. Estamos deseando. Bueno, hombre, é que non haberá nada que nos guste máis que ver a alguén meterse na mierda e non dar salido. Eso para gallegos é unha maravilla. A ver, unha canción... A ver, podesme dar o tono das miñas cancións? Sí, hombre. Dame, por favor. O tono. E o ritmo, se pode ser tamén. Do... Prefiero o ritmo. No, pero o ritmo da música, non vai sendo sintonía. Pero creo unha nova, porque Ai, bueno, porque te vas a moldar a no, unha porque Bisbal. a miña característica como Bisbal é que todas as cancións sonan igual. Ah, e olvidouse che ese único ritmo que dejou. Para que Bisbal, pues, hai que andar un pouco pendiente, porque só era un ritmo ese. A ver, Aí, non che fai falta banda, porque xa ti solo por aí, Bisbal. Para que lle pagas aos músicos? Para que lle pagan compañía no hotel, porque estás moi solo. Adelante, perdona que estou... Con todos vostedes, David Bisbal. Estou me metendo no papel, porque a pesar de que son Bisbal de verdad, para cantar hai que ser sí. Bisbal 2. No, e instrumental van de maneiras. Si te vamos a entrar a instrumental boa, a nos encanta. A ver, un poquito de seriedad, coño. Perdón. Parece que se me foi a letra. Sin embargo, ritmo. Cachuchiña, cachuchiña, con filloche comía, así en la tierra desde que nací. Cachuchiña, cachuchiña, yo te como alma mía, con fillos yo te como y te arresentí. ¡Ole! Os pronombres mal colocados, como si estuviera vendo un lugar igual, macho, igualito. Bueno, señor Bisbal, mire, eu quedaba entrevistando aquí toda a tarde porque é vostede unha maravilla, Sabe o que pasa? Pero que se leva moito tempo agora na cabeza pícame. Sí, no, e aparte que a gente, non sei se a gente estará... Acostumbrada. No, se será capaz de aguantar tanto talento xunto. Sí. Así que vamos a deixar marchar. Gracias. Moitísimas gracias, David Bisbal. Hasta aquí o Late Night de Todo Mal. Non sei se volverei. Ah, pero non te preocupes, con que viñeras unha vez valeu por 12. Con que viñeras unha vez tamén. Ahora, se a xente nos pide que volvas... No, bueno, sí. Se a xente pide que volva a Bisbal, ten que volver, eso. Nos aquí somos esclavos do público, somos unha esclavitud. Coña, te vai pedir que volver a un portugués que veu un día e non volveu. Porque non quedan bigotes. Bueno, hasta aquí o Late Night de Todo Mal con David Bisbal, a grande estrela almeriense, co seu novo tema, Cachuchas e Filloas. Gracias, Galicia. Isto veo máis xente aparte de Galicia. Non o ven nin en Galicia. Vale, gracias. Ai, como me pica a cabeza, Dios mío. E aparte as gafas estas... Bisbal lava as gafas de sol moi sucias. Sí. Ai, eu viñeche contar unha cousa hoxe. Veñoche contar que a diferencia de moitos artistas que hai no mundo, eu teño unha boa gestoría. Ostras. Eu teño a mellor xestoría do mundo, a mellor. E non é un anuncio, isto é que pode parecer agora que é un anuncio, pero vouche explicar ahora por qué.
Porque, a ver, contame. A ver, eu en principio vou contar a historia da miña xestoría. Eu teño unha xestoría porque eu non sei sumar nin restar. Hasta aí todo correcto. Todo lógico. Quero dicir, entonces eu dixen, para! Hai xente que cobra por isto. Aí fui. Quero dicir, non é capaz todo o mundo de facer estes cálculos. E elegín a miña gestoría, por qué? Porque me sabe facer ben as contas. Ni puta idea. O sea, non sei. Eu son... E puta idea, ti non eles, que se non vai a gestoría. Eu non sei se me levan ben as cuentas ou se non me levan ben. Eu non sei. A mí xa me poden dicir que o 20% de 100 é 45, que eu digo, xa pá, é que a min me vale. Con que me chegan a carta me dixen, mira, ten que ir usted para Teixeiro. A min me dá igual. Entonces, pero que pasa? Eu elexín esta xestoría, por qué? Porque ademais de levarme as cuentas, faime chistes. Ah, sí? Porque a mí gustame contratar a xente. Non porque fagan ben o seu traballo, senón para que non me fagan pensar, como os amigos do Mar Montes. Están contratados porque se vai ao Mar Montes a un bar, e non ten que pensar, a ver, que quero tomar hoxe, xa vai un amigo e lle di, 2 cañas. Porque hai moitas veces que necesitas ser tú na túa vida, non ter que pensar as cousas. Bueno, total. A miña xestoría mandoume unha foto duns chourizos ceboleiros secados nun tendal nun piso de Ourense. Que me estás contando? Que dis ti? Por que ceboleiros? Que le dame cebola? Debeu de probalo, se foi o meu xestor pola rúa e colleu e dou un bocado. Como tampouco, porque sabe que hai ceboleiros. Pola pinta que teñen. Pois pinta, xa se sabe. Claro, tamén sabes se son dos cocidos ou dos cruz. Non me digas. Claro, pois ten máis grasa, menos grasa. Pois dixo tipo, mira, pa aquí, Ourense teñen un tendal, e no tendal, en vez de ter os calzoncillos do marido, puxeron unha cousa moito máis preciosa, os chouzos ceboleiros. E ainda por día puxeron así como un parasol para que non lle dé directamente o sol de enriba, e pareceume precioso. Todos uns profesionais en Ourense que din, por vivir nun piso tes que xa non podes facer os teus propios chourizos na casa. Mentira! Hai que amañarse para poder comer uns chourizos ceboleiros a pesar de vivir nun piso. Efectivamente, que vivir nun piso non che impide facer tareas agrícolas. Sería o eslogan de Ourense agora. Non. Totalmente. Hai que ter cuidado porque esta foto mellor pode collela o Concello de Ourense para facer publicidade de Ourense, para que vaya a vivir a xente ali. Eu non yo recomendaría, porque ao final a propiedade mágica é dun gestor, e o gestor outra cousa, non, pero denunciar, encantalle. O eslogan, a mellor ahora, o eslogan da cidade de Ourense agora sería que vivir nun piso non che prive de comer un bo chourizo. Ah, Non é unha boa frase para a seguinte campaña electoral de Jacome. sí. E máis, se eres un soltero exigente. Pero eu creo que é unha cousa bonita. Unha cousa preciosa. Podes colgar as filloas tamén. É porque queres colgar os fillos. Para fardar, para que che vean os veciños. Porque os veciños dixen, eu xe teño fillos. Que cabróns. Que cabróns. Hasta que a mellor, non me gusta. Igual aparecen aí che timbran na porta. Porque fillos cando se fan sempre hai moita cantidad. Sí, por supuesto. Ninguén fai fillos e fai 10. No, que di miña nai, non volvo a facer filloas, que nas comedes. E eu me cago en eu comín 10, meu pai comeu 14 que lle salen polas orellas, ti comiches 6, o que pasa que fixeches 120, 33, que és que lle faga a miña reina. Bueno, non tiña moita intención de ir vivir a Ourense, e agora estaba apetecendo. Home, É máis chourizos, ceboleiros. hai chouritos colocados nos tendales, E non é bonito. que haberá nas lavadoras. Billetes de 500, ao mellor. Aquí. Home, as cousas máis valiosas están nos sitios menos oportunos. No tendal, no chorizo, na lavadora, cartos, canchetir, son así cousas que non se che ocurre. As cousas máis valiosas Están nos sitios menos oportunos. Cuidado. Firmado Coco Chanel, Entón, ao mellor, José Cornado ten un diamante no cu. por exemplo. Moi ben. Igual na cera das orellas os Javis levan cucharas de plata. Un sitio insospechado, porque non cosa máis valiosa. Bueno, pois sí. Que nada, que moitas gracias ao da miña xestoría por mandarme fotos que me levanten o día. O chourizo para arriba. Que me gusta a mí máis Un que un chourizo. Mandádenos fotos sempre que vexades cosas Sí, graciosas. se vedes cosas que nós isto graciosas, despois sí, mandade. Facemos un recopilatorio e vendemos a Voz de Galicia. E depois da Voz de Galicia os da Calleja roubanllo e poñen nos seus programas. É verdad. Bueno, pois eso, moi ben Ourense. Algo máis, queres contar algo, tío?
A verdade é que non. Vale, vouche contar eu. Resulta que fun a Ikea. Ostra. Che. E tuve unha reflexión no Ikea. Quero dicir, a ver se estou eu, a ver se ti me sabes contestar esta pregunta. Ti vas ao Ikea, non? E para entrar todos son carteles. Ti chegas á entrada da Coruña e ponche Ikea. Esta é a dirección, vai en dirección polígono e a 5 minutos estás. É todo carteles, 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 flechas. Méteste no parking, todo flechas, todo ben organizadiño. E oye, que sepas que o teu coche está aquí, tal, non sei que, dirección ao Ikea, aquí, xa che pon Ikea, grande en todos lados, Ikea, Ikea. O sea, póñenche unha facilidade ali para entrar porque escaleras mecánicas. Bueno, vas ali como Paris Hilton, se ainda vive. Senón, que Dios a tiña na gloria. Pero subes polas escaleiras, mecánicas, como a un rei, polo ascensor, vamos, como queiras, perfecto. Faltalles que chegues ali arriba e que che poñen un Malibu con piña. O sea, todo é un servicio espectacular. Tes ali unha guardería para deixar aos nenos, unha cafetería, café, comida, galletas, de todo, é unha preciosidade este idioma. Que che apetece ir ali, joder? Porque ademais está todo bonito, todo precioso. Ahora, vas para salir, mi cauña. Casi quedo ali atrapada. Estuve unha hora e media para intentar salir do Ikea. Porque para entrar todo poñenche flechas na dirección na que tens que entrar, pero para salir non sabes cal é a salida, non che pon salida, exit, fuera, non che pon nada. Porque despois ti tes escaleras mecánicas e ascensor para ir, pero para baixar non, para marchar non hai. Para marchar tes que usar as patas. E tens que ir por unhas escaleiras de ferro destas que se un día chove, que en Galicia poucas veces chove, están super molladas e se resbalan moitísimo. Conozco. Pois son esas escaleiras que dicía, tia, para entrar puxeches máis facilidade do ascensor, das escaleiras mecánicas, das flechas, e para salir, que é máis fácil ir a Ucrania ahora mesmo que vai salir do Ikea, joder. Entón, podeme explicar por qué? Pasa isto. Sí, porque eles queren que esteas dentro gastando cartos. Non é moi fácil. É como se pregunta ao león, por que é tan difícil salir da xaula, home? Por que comes ás personas, cabrón? Así que de Ikea é moi fácil entrar, é moi difícil salir. Sí. Ikea é como segunda vez. Entrar moi fácil, pero para salir. Bueno, que che parece se agora facemos unhas consultas? Que nos mandaron unha che de consultas e a xente está que non sabe que facer ca súa vida porque mandan-nos consultas e non lle damos resposta. Pois adelante, hai que contestar esas consultas. Entonces, vamos ás consultas. De algunha xente vou dicir o nombre e de outra non, dependendo si creo que a consulta é demasiado fuerte ou si se pode saber. Vale. Parece ben? Mandas ti, eu ese tema non levo. Pois mira, di aquí un tal Jonathan. Non dou o nombre completo, só dixo Jonathan, di Jonathan. Miña nai deixou feita comida na cociña. Comida de can. Arroz de can, grasa e pan mollado. Apetecible. Que che parece? Equivocación ou feito adrede? Esa é a consulta toda. Bueno, a veces as consultas son historias que nos queren contar. Que súa nai deixou comida de can feita na cociña. Pa ele. A ver, eu entendo que sí, que o tipo chegou, estaba a comida feita, vivirá con súa nai, estaba a comida feita, chegou e había arroz en branco con grasa. E dixo, bueno, será tousiño con arroz. Era arroz de can con grasa e pan mollado. Eu creo que chegou á casa e había comida para o can e para ele non. Ti crees? E foi tan cabrón que dixo, pois te jodes. Que Pobre can. Ti crees que o tipo lle comeu comida ao can por envidia porque a súa nai lle fai comida para o can e para ele non? Por envidia non, pero por fama ao mellor. Bueno, pois, Jonathan. Sentímolo moito. A ver, unha de dúas, ou tua nai non, xa ten un pouco do que se considera unha presbicia, ella hai que comprar unha gafas destas da farmacia que aumentan 1x2, ou hai que joder hai comer de comida de can. Agora hai que aficionarse a frisquis e nada, é o que che queda, ou é só aprender a cociñar. E creo que o de aprender a cociñar a estas alturas tampouco é necesario. Non. Que vamos a aprender a cociñar con 20 anos. Habendo kebab. É triste tamén. É mellor comer vale a un pouco pena, de non? pienso. Que non é pienso, que era arroz en blanco, como a pouco... A ver, pero arroz
un pouco unto e un pouco pan. Bueno, carallo, bueno. Cousas peores temos Bueno, comido. bueno. Cousas peores temos levado á boca, eso é verdade. É pagando. Fala por ti. Ahora, as consultas, por favor, máis concretas. Mas máis concretos que comer comida de can. Porque tampouco o pão que comeu. Bueno. Pero pela é un problema. Vale, pois, a este problema que solución lle podes poñer? Cómprate outra nai. Que che faga natillas. E pao can. E acaba todo gabreo igual. Vale, eu creo que está solucionado. Siguiente consulta. Pablo. Dinos, Pablo. Cheguei á casa de festa e só tiña Red Bull na nevera para beber. Quen lle dera o arroz con unto do can de antes? Ver, Jonathan, os problemas de uns o sea, as túas carencias para outros son virtudes. Ma con lle sobra, a outro lle falta. Vistes? Como é a vida, Solo tiña Red Bull na nevera despois de sair. Hostia, como hai que ser para o único... Porque na nevera, vamos a ver, cando a nevera está baleira de todo, sempre chai un sobre de quecho. Desde que che sobra de cando pides comida a domicilio, eso sempre cho hai. A mellor é de hai 3 ou 4 anos, pero eso sempre o hai. Que máis hai así cosas que sobran? Un yogur caducado, suele haber, un bote de leite. Ninguén espera que se acabe o leite. Sempre hai ou de zumo ou algo así. Pero non ten na nevera, a Pero mellor que Red ten Bull. na despensa. O Red Bull agora na nevera, cuidado, Porque normalmente cando a xente que bebe Red Bull xa é para beber no momento. Como? A ver esa teoría, por favor. Quero dicir que o Red Bull é moi vicioso. Entonces, se ti tes Red Bull na casa, xa o bebes. Non o deixes aí, non é das cousas que che sobra porque tes aí. Claro. Quero dicir, ti na nevera, e cando tes a nevera baleira, tes coliflor. Por qué? Porque nada, un mes 30 has pensado. Claro, ti crees que, por exemplo, os que bebemos JB, así que non lo dá dependiente do súper, xa vamos! Sería o propio. Nunca podes telo aí de sobra. A verdade é que moito vai sobrar Red Bull. Ou tes unha cantidad Ingente. loquísima, que me gusta dicir a min, unha cantidad loquísima de Red Bull. Pero No, bueno, que tampouco, o único que tiña era Red Bull. Na nevera. Pode ser que na tua nevera nunca houbera outra cosa que non fora Red Bull e ahora borracho dir, hostia, esta nevera como está xa, me por amigo, porque só compras Red Bull, porque vas a comer a de tua nai. claro, isto sempre hai que ter... A ver, se ti sabes que eres unha persona propensa a el fin de semana ou entre semana ir tomarte unhas cañas que ao final non son 2, nin 3, nin 4, nin 5, hai que ter sempre un por si acaso de comer. No. Hai que ser un pouco organizado nesta vida. Eu vou salir hoxe, sei que igual me descontrolo, non hai nada como conocerse nesta vida. Coño, pois tenche unha pizza a casa terradellas, ten un cacho de pan con chorizo, ten algo, joder. Si, estás esperando a que se faga a pizza, borracho perdido, que ao mellor prenderlle luma á casa, entre que ali, entre que xogas un pouco. Pois un pouco o que de pan non con se fuego, pode é salir de festa, poñerte que ves a Dios en 4K, e despois non ir comer o teu bocadillo. Pa que tan as bocaterías de Coño, 6 da porque- mañana? Hai que ir sempre. Perdona, Nunca se pode ir para casa sin ter comido antes. Nunca. Jamás. Amén. Eso é verdad, pero hai veces que, tipo lo que sei, estás un pouco descontrolado na vida e sales un día de semana que non está aberto todos os bocadillos todo o puto día, ou estás me dicindo que os que venden bocadillos a las tantas de la mañana están abertos toda a semana. Sí. Incluso un martes. Siempre- Esta persona sempre pinta de hai. que sale un martes. Sempre hai alguén que a persiana medio baixar que di, para que veñen aí tres borrachos. Ou bueno, ou... No, Tengo jodos. Que non comeche un jodón en tu vida, pero os borracho entran como... trifásico. No, jodó. Vamos a ver. Isto, aquí falou ben o meu odiado compañeiro. Que podemos facer nestes casos cando sales nun día que ti te encontras desorientado e está todo cerrado? Tens que aguantarlle un pouco máis a que abran xa as cafeterías de mañá. Claro. Espera Por eso, a que abra a Maicar, cafetería de mañá. Maicar é paz e cafetería. É quilicua. Entón, ti esperaslle aí a que ahora abren os bares a primeira hora, que sei. Habrá algún que abre a camioneros a 7 ou 6 da mañá. Home, ai. Pois tens que esperarlle a 6 ou 7 da mañá para ir ao bar dos camioneros que abre cedo e almorzarlle un croissant. Ou o que sea, ou farlle un pinchito de tortilla, ou piderlle o que sea, que camareras son super amables con o que lle pides e fanche. Porque eu, chego á miña casa, Mandamiento número 1 del borracho. nunca volver para a casa sin comer algo. Porque eu chego á casa, borracho, e só hai un Red Bull na nevera, e eu como unha porta dunha alacena.
Eu non vou co estómago vacío para casa. Lo que sea. O champú. Un champú va para dentro. Mételle champú que polo menos rellena o estómago. Non vas con sensación. Claro. Bueno, solucionado. E non meter o Red Bull na nevera. Por que? Ai, está moi frío, así o Red Bull non me pide frío. Non, o Red Bull é para tomar En serio? en ambiente. Non sei. Os chavales almorzan Red Bull, como te quedas con eso? Non almorzan... Como lle chama? É que o Red Bull non é un pouco millennial xa. Ora a xeración máis nova, como lle chama? Xeración Z. Cerella. Sí, os novos. Os de 20 anos. Non deixaron o Red Bull de lado para beber Bulldog. Xa, é Monster. Pero que Monster, ese. é todo o mesmo. Bulldog é outra movida, mellor. Sí, non sei. Monster. Non sei, porque os que tiñan 20, que os de 20 van flipar. Os que tiñan 20 e bebían Monster, xa hai outro de 20 detrás. Que ora beben outra movida. Que eu xa descontrolei, aí xa. Sí, que hai un así como que ten unha estrellita. Bueno, se alguén sabe cal é a última novedade do Red Bull, porque o Red Bull, eso quedou anticuadísimo. No, eso xa era de cando era nova, eso xa... Eso xa volou. Eso volou. Entonces hai unhas modas, se alguén sabe cales son as modas deste tipo de bebidas que non sei se. Se alguén nos está vendo ten 20 anos, fuxe! Aquí non... No, pero que aquí somos vellos xa para ti, vai te ver aí o Juan ou unha cosa destas. Vale. Despois desta mensaxe, unha consulta de Choncillo. Se é que leo ben o nombre. Había tempo que non vía a che escrita con TX. Como un vasco. Ou gallegos que se consideraban moi modernos no 2000. Di, no ciclismo... Ai, xa mal. A ver, a medalla. No ciclismo suelo rozar o cu. Hasta aquí todo normal. Sí. Fun por vaselina á farmacia e dime, pa labios, non para o cu. E as tres señoras do lado, puntos suspensivos. Hostia, deixounos con el intríngulis. Que pasou as tres señoras do lado, que? Empezaron a morrear entre elas. E este é de los nuestros, vente para acá. Pois... Claro, vamos ver, aquí temos varios problemas. Temos, primeiro, o ciclismo, pois estamos mandando, vamos a ver, aquí, que eu me entere. Resulta que estamos mandando a Calleja nunha nave espacial a la estratosfera. E aquí no que van sendo a Terra, a xente que vai na bicicleta se lle do endugo. Pero que tecnología é esta, joder? Quero dicir, deixade vos de mandar xente á luna, deixade Calleja tranquilo, deixade de poñerlle alas a Calleja e metedelle un sillín que non roce no cu as bicicletas, joder. Aquí estamos, non che parece? Hostia, que a mí é unha cousa que me está loca. O sea, un fulano que ten que ir á farmacia a buscar vaselina para meter no que ven sen duco, É que sabes... e Calleja que di, pois eu poño un casco e vou á luna. É que sabes o que pasa? É que os Estamos locos. Aquí a vida basase nos ingenieros. A xente ingeniera, a xente que inventa as cousas. Os ingenieros no século, non sei, 18 ou 19, inventaron a bicicleta. Dixan, hostia, a bicicleta, como mola, podes ir aos sitios tal e que cual. Bien. Ahora vamos a inventar outras cousas para non ter que andar en bicicleta. E inventaron a moto, inventaron o coche, pero hai unhas personas que din, no, eu bicicleta. E o ingeniero é como, mira, eu non podo perder o tempo en andar mellorando a bicicleta, porque a bicicleta xa estaba. O que tender vos é que montar vos e aprender a andar en moto. E na moto non se che roza o cu, que eu sepa. Bueno, pois sí. Non, claro, que non me roza cu andando en bicicleta, porque xa... Os cus do século XIX estaban preparados para a bicicleta. Pois sí. O cu do século XXI non está preparado para a bicicleta. Bueno. Agora, se levas culot, que te unha esponjita. Non é verdade, mira, eu vou te dicir unha cousa. É que tes un sillín destes de un pouquinho de tal, non xe tiña que rozar tanto. A mellor é de culo fino. Non, só che dixo eu que non. Eu fun 3 ou 4 veces en bicicleta, cun sillín acolchadito, e a min doía o cu. Oye, chocu, saleu che callo na perrecha. Ou xa tiñas de Vale, siguiente consulta. Quero dicir, xa lle solucionamos a primeira parte do problema. Eu
O que lle quero dicir é que estou moi orgulloso de que se era vaselina pouco, era pouco. Era pouco, Que era non máis. ten que andar escondéndose, non ando en bicicleta, non, é pouco. Vaselina Paula, pouco. A Ahora, farmacéutica de que vai? eu o que recomendo é, cando che diga, vaselina, para os labios, non, pouco. E se che poñen cara mala, pídelle tamén condóns. Pa que? Xa, é recuncar. É recuncar. Sabes, é como é botar un triunfo cando xa estaba de triunfo. E non queda bonito. Non. Eu o que non sei é que farmacia vale de quero vaselina. É pos labios. Señor, non sei que lle importa. Home, por cantidad, joder. Quere Quero dicirte, se é por labios, danche un botecito así, se é pouco, pois a mellor teñenche que dar unha peneira. Que ata Kim Kardashian. Vamos a ver. Eu vou ali e digo, quero condóns. Son para foder. Non, vou facer globos de auga. Que preguntas son esas? Quería unhas aspirinas, doiche a cabeza. Non, é que machaco xa a meu pai para ver se cobramos a herencia. É que, vamos a ver. Consello, cambio de farmacéutica. Sí. E de viciñas. Porque É de cu. É de cu. Vale, seguinte consulta. Esta consulta vai che tocar os collóns. non vou dar nomes, vale? Consulta. O rapazo que estou quedando é feo como un croio, pero na cama é espectacular. Di a consulta. O problema non é que sexa feo. O que pasa é que agora ten o ego subidísimo e debe pensar que me quero casar con el ou algo polo estilo. Non sei como facerlle ben, non sei como facerlle ver que o único que me ten namorada del é o seu aparello, porque non quero ser borde. Uau! Que complicado. É que acaba de mandar unha persona, é que eu a veces non entendo ben. entendino perfecto. Acaba de mandar unha persona unha mensaje que di: estou comendo chocolate e non engordo, que podo facer? Disfruta, hostia. Que problemática é esa? É que teño un chaval que me reventa por todos os lados e ponme a ver as estrellas. Ai, pero tengo problemas. Mira, señorito, usted non ten ningún problema. No. As relacións son sexo, sexo, sexo e sexo. Se che vai ben o sexo, vai che ben todo o resto. Non hai unha sola relación que che o tipo a casa e diga: estou follando genial, pero que non hai que nature. Eso non existe. Eso quita che todos os males. Tío, a un chaval que non é... Eu son do Deportivo, vou ver todos os domingos, teño que ir ver o Deportivo, e se non tal, coi unha rapaza, se lo zumba de 10.000 maneiras, aquello que parezca unha bacanal de sexo e como espuma. E ese rapaz me agora do Deportivo. Diría ti, como é a camiseta do Deportivo? Que se roja. Que sei de que é o Deportivo. O sexo é a bendición máis grande que hai e é o que mantén unidas as parellas. Moi ben, estou de acordo con... E entón, se tes o sexo bo, o resto que marda. Zúmbatelo aí, é feo, é que mellor non cho quitan. que problemática hai? Entón, ten o ego subido, mellor, vai foder ainda mellor. Porque ten confianza, e a confianza dache máis poder sexual. Bueno, aí empezamos a falar, pero que pasa? Hai un problema. Que si todo está moi ben, pero despois o tipo é gilipollas, en plan, vai por aí de subidito, de flipado, de titita, de pensándose que aquí ten o ceo ganado con ela, e deixa de esforzarse, aí tamén che jode, diste, non flipes tanto, é que tienes que estar dando gracias por estar con unha chavala como esta que nos manda a consulta. Donde se deixa de esforzar? Non hai un sitio no que importa o esfuerzo. Que máis dá que que me importa a min? Ti te crees que é unha muller que sorrincha como un aspersor vai dicir, sí, pero eu que sei, non me acompaña a facer as analíticas. Ai, pobrecito, que problema. Bueno, non quero estar de acordo contigo, pero bueno, pode ser, o sea, sí, igual o consello mellor que podemos dar é que disfruta. Disfruta, pásatelo bien, gózalo. E cando empeza a fallar donde non pode fallar, aí é cando lle damos carretera. E aí é onde se lle vai baixar a moral toda. Claro. Pero mentre siga ca moral subida para o que ten que ser, dalle para diante. Claro, é que hoxe está tonto perdido, non? Por exemplo, chega o tipo e di, hola, aquí está tu machote. Que tal? Collelo pola cabeza e bomba, a comer.
E cando dai, disfrutase e listo, cala a boca a golpe de sexo. Que é o que se lle dá ben ao tipo. Sí, tamén. E se o tipo se lle dá ben foder, pois ao mellor ten que estar subidito. Bueno, bueno. Ao mellor tamén queres un que non se lle dé tan ben eso, pero se lle dé ben facer fillos. Que fillo xa fai miña nai. Vamos a ver. As fillos xa hai que encherdea. Pero eso só che pode dar a tua parella, entonces eso é lo único que necesitas para ser feliz. Muy bien. I love it, que din no McDonald's. Bueno, pues solucionado. Hai que perder, que hai algunha que está escrita como se foran os SMS que se cobran e nada se entendo. Entón estou mirando, vale? Cal podo ler máis tal. Vamos a ver. Este tamén vai ser anónimo porque tamén é cuidado. Di, o albañil que me veu reformar o baño leva todo o mes tirándome a caña. Porque levánteme. Acábase de divorciar e lévame 19 anos. Invitoume a comer pulpo e churrasco e regaloume chourizos da casa. Vaya Don Juan. Hostia, pero mira, ainda que non facía falta que dixera que lle leva 19 anos, aquí xa se nota a brecha xeracional. Vistes, antes o que lle ofrecía era sexo al puro estilo 50 sombras de Grey, e este que ten 19 anos máis que ela ofrecelle pulpo, churrasco e chorizo na casa. Cada un con seu fuerte. Pero non é bonito saber o que é un é. Eu que son? Eu son boa na cama, dalle con eso. Eu que son? Comedoriño. Eu non teño nada bo, como se conquistaba a persona con comida, dalle, hostia. O importante é ser espabilado nesta vida. Agora, tamén te digo que este o albañil que che reforma o baño, hostia, quero che dir, e depois ainda che cobrará o IVA, ao mellor. Debería. O IVA é moi importante. Sí, a ver. Sobre todo no baño, que depois estás unha gotera ou algo e como denunciar se non tar factura. Pedido o IVA sempre nas reformas, sobre todo que teñan que ver con auga. Eso é verdade. Sí. Non denunciou nadie en su vida, ninguén por ter unha gotera, que me estás contando? Como? Pero ti donde vienes? Tío, era o tipo este. ¿Qué quieres de mí, joder? Tío, era o tipo este, ahora. Picando un tal, sin darse conta, picou unha tubería, pon a plaqueta tal e que igual, e de repente el arranca, marcha, e tes o baño cheo de auga, e o de abaixo todo cheo negro, e levantan ali, e tenemos que levantar todo, cambiar a instalación, todo igual. Hai que denunciar ao tipo, en plan, oye, denunciarlo non, dicir, oye, ven a arreglar o que me estropeaches. E o tipo dixe, eu non fun ali a nada. Donde está a factura que o demostra? Chan, chan, chan! Bueno, entonces o que podes facer para sacarte de enriba a este tipo é O que vas querer sacar de enriba? é dicirlle, quero factura, e a ver como marcha. Ahora a mí parece moi mal, pero cando chegas borracha a casa e só tiñes un Red Bull, digas, onde estará aquel albañil que me traía chourizo? Hostia, macho, pero tamén o que vai sendo o rocián divorciado é que pense que con chourizo se soluciona todo. E con chourizo non se soluciona todo. Hai que meterlle algún pepino. Bueno, o caso que do malo, o que acaba de reformar o baño, marcha. Esperemos. Non sei, que che gusten moito chourizo. Deixe de aceptar os chourizos por se acaso se fai ilusión. Claro, Esta xente é así, é xente loca, e dice, quíxome o churrasco, se va a casar conmigo. Esta xente é así. Sí. Claro, como lle das calabazas a alguén con educación? A ti como che pasou? A min? É que eu non suelo usar a educación. Pero ti, como che deron calabazas con educación? Non, pois non sei como pode rechazar a alguén con educación. Como vas rechazar a alguén con educación? O tipo... Podes dicir, mira, eu os chourizos quero, pero os chourizos non che vou comer. Xa está, non vas ter nin que rechazar. Por que? O tipo cando entre pola porta e se poña ali a tal e vai che dicir, ai, que guapa estás hoxe e tal, e igual, vai, tal. E de repente, cando ele te traballando ali, vas pon del e empezas a dicir, suerte que tendes os autónomos. Eso sí que é suerte, macho. Que ben vivides, entrades cando queredes, marchades cando non queredes, pagades se queredes, pagades se non queredes, non pagades, non vos cobran nada, que a min da nómina sacan unha animalada, pero vos non pagades prácticamente nada. O autónomo, e ojalá ser autónomo.
quítaselle o enamoramiento en 20 minutos, o tipo non che quere volver a ver diante. Non che volva a falar. Buenos días, e carretera. Acaba o día siguiente, hombre. Buen hombre. Matemático. Bueno, creo que con esto, Eu creo que ese consello é... infalible. Eu creo que sí. Bueno, deixamos aquí o programa. Venga, eu por min. Por mí xa estaría. E vémonos no próximo Todo Mal. Chausilles.